Esta mañá era presentada a cuarta edición da Challenge Volta ao Barbanza Orixe, que terá lugar esta vindeira fin de semana baixo a organización do Club Ciclista Barbanza e a Federación Galega de Ciclismo, e co patrocinio da Deputación da Coruña e a Mancomunidade Barbanza-Arousa. Probas como esta son de vital importancia para a posta en valor dos nosos recursos naturais, culturais e paisaxísticos, e a Volta ao Barbanza é unha oportunidade para a potenciación turística, para gañar prescriptores entre os participantes e visitantes que se desprazan ao noso destino con motivo desta proba deportiva. A proba dividirase en dúas etapas a disputar nas localidades de Rianxo e Ribeira. En total, 180 kilómetros de percorrido, coa participación de 18 equipos, na súa maioría nacionais, aínda que tamén con 2 clubs portugueses. Este ano temos confirmados 120 corredores, repartidos en 18 equipos, dos diferentes puntos da xeografía española. Varios deles son do mellor que hai a nivel español da categoría. Veñen equipos representando Galicia, Cantabria, León, Asturias, Extremadura, Burgos, Madrid. Dende a Federación Galega de Ciclismo destacaron a importancia desta proba, que reunirá o mellor do ciclismo promesas. Este é unha volta onde se forman ciclistas, onde se forman persoas, pero tamén, gracias a este evento deportivo, vamos a dar a coñecer, sobre todo, como ben dicía antes, este magnífico entorno e esta magnífica paisaxe, non? Con esta riqueza cultural, gastronómica, como non, un fin de semana onde a xente vai aproveitar tamén para disfrutar da gastronomía local. A volta será puntuable ademais para a Copa Galicia de Estrada.